bueno, eu penso que como a moitísima xente pois estamos un pouco cansos, non, da forma que da que se fai política agora mesmo. Temos a sensación de que hai unha élite que nos goberna, non, e que é moi opaco, que non sabes o que se fai cos recursos de cada un. Pois alá por mediados de setembro fixeron unha presentación na Praza Maior, eu fun, a verdade é que o discurso gustoume moito, os piares onde se asentaba o proxecto, pois a transparencia, a participación cidadá, a confluencia con distintos colectivos. Bueno, asinei o manifesto, convocaron unha asamblea aberta para a semana seguinte, fun unha asamblea, vin os procedimentos que tiñan, como traballaban, como traballan as propostas, fun continuando asamblea, pois encantado da xente que me atopaba polo camiño, e da forma de traballar, sobre todo, das propostas que había, máis que das propostas, do xeito de discutirlas. E aí vamos, adiante.